Para a limpaxe da ferruxen máis vasta, como se pode observar, produto dun mal almacenamento da espada ou dunha má limpeza, vai ser necesario utilizar un freganzo ou algún outro material abradinte. É unha cuestión de enerxía, da forza e do entusiasmo aplicado. Realmente é similar ao procedimento de limpeza normal. É suficiente como aplicar un bocadiño de aceite e de seguido proceder a friccionar con enerxía a zona danificada. É posible, se a ferruxen for profunda, que sexa útil utilizar unha lima ou unha lixa fina, mas como norma, especialmente para as espadas que non son pezas especialmente queridas, é suficiente cunha limpeza cun freganzo similar. O procedimento debe continuar até que non fiquen restos de ferruxen na lámina. Ben, esta lámina non vai ficar máis limpa. Vedes que reducimos a ferruxen, mas mantense os pontos en que a ferruxen penetrou no vaso. O vaso desta lámina é moito ruín, non é moi bon, e é facilmente agredido pola ferruxen. En este caso, a ferruxen alterou a propia estrutura da ponta e non representa un risco, é unha alteración superficial, mas non vai ficar como nova, salvo que ataquemos cun papel de lixa moito máis agresivo, que tampouco é necesario no caso dunha espada como esta, que é unha espada de uso e que temos para xente que non mercou o seu propio material. Ao acabar, é bom pasar o pano de liño, que despois de varios usos vai estar xa empapado de aceite, e desa forma xa serve para limpar os restos de ferruxe que fica sin a lámina e para voltar a aceitada.